O convenio plurianual de colaboración Madeira en Valor entre Xera, Axencia Galega da Industria Forestal, e PEMADE, Plataforma de Enxeñaría da Madeira Estructural da Universidade de Santiago de Compostela, ten nesta segunda edición, dende 2023 ata 2025, como obxectivo o de promover o uso do castiñeiro na construcción, contribuindo á descarbonización do sector e fomentando a madeira como material estructural. O sector forestal galego ten unha gran importancia económica e a investigación neste ámbito é fundamental. Os ensaios estructurais non destructivos xogan un papel importante na análise da madeira sen danala. Os máis empregados baséanse na propagación de ondas acústicas e permítenos estimar a calidade e resistencia da madeira. Entre estes métodos destacan as probas de ondas de impacto, as de análise de vibracións e os ultrasons. Para estas probas de ondas de impacto usan o dispositivo Microsecond Timer da empresa FACOP. Consiste en golpear un emisor cun martelo, obtendo así o tempo de propagación da onda acústica a través da peza de madeira ata chegar ao receptor. Neste estudo, mediante análise de vibracións, empregan o Portable Lumber Grader, tamén de FACOP, e o Mechanical Timber Grader, da empresa Brockhues. O PLG mide a frecuencia natural de vibración da peza viga golpeando unha testa cun martelo e medindo a presión sonora cun micrófono na outra testa. Mentres que no MTG, para medir a frecuencia da vibración acústica, micrófono e golpeador están no mesmo aparato, coas vantaxes que isto ofrece. Nesta evaluación mediante ensaios de ultrasons, utilizan o equipo portátil USLab de Agricef para medir o tempo de transmisión de ondas ultrasónicas entre sensores piezoeléctricos. Os resultados das probas acústicas, xunto coa densidade e lonxitude das vigas, proporcionan os valores do módulo dinámico de elasticidade, que é un importante indicador da calidade da madeira. Ademais das probas acústicas, tamén se realizan ensaios mecánicos non destructivos, como o ensaio de flexión de 4 puntos, que permite determinar o módulo estático de elasticidade aplicando só o 40% da forza máxima estimada en vigas sometidas a flexión sen chegar a rompelas. Finalmente, outro ensaio realizado é o ensaio de deformación a longo prazo, no que se cargan as vigas cun peso específico e monitorízase a súa deformación durante 2 anos a través de captadores de desprazamento. Esta proba proporciona información sobre a deformabilidade da madeira de castiñeiro verde ao longo do tempo baixo carga constante. En xeral, os ensaios estructurais non destructivos son esenciais para tomar decisións sobre o uso, tratamento e mantemento da madeira sen necesidade de destruir as pezas probadas. Isto permite unha mellor comprensión da calidade e resistencia do material, contribuindo ao avance da investigación e aplicación da madeira na construcción.